Sanidade ampliará a vacinación contra o papiloma a tos 21 anos. Este aumento permitirá vacinar a 83.000 galegos máis, unha doenza que pode chegar a xerar diferentes tipos de cancro e que avanzou nos últimos anos en canto a prevención. Galicia avanza na prevención do virus do papiloma humano. Ampliaránse as idades de vacinación a 21 anos, o que permitirá imunizar a 83.600 galegos máis. Comenzarase a campaña a partir do 2025 para previr a poboación dunha enfermidade que pode derivar en diferentes tipos de cancro. Ainda que a vacinación será para os varóns nados entre o 2006 e o 2009, con ela búsquese tamén unha protección cruzada das mulleres a quenes máis afecta o virus do papiloma. Os expertos celebran esta medida que permitirá proteger a máis poboación. Segundo as recomendacións médicas, esta vacina debe chegar antes da primeira relación sexual. A vacuna do papiloma. O papiloma é unha é para unha enfermedá que hasta hai 15 anos por aí había un cáncer de, de matriz, un cáncer de cuello de útero para as mulleres, que era un fastidio. E descubreuse relativamente hai pouco para a medicina de hoxe que é provocado por un virus. entonces fabricouse unha vacuna. Entón, as mulleres, que son moito máis sensibles ao, ao cáncer de, de cuello, que os homens non, non desarrollamos eso, pois tense que vacunar todas. O ideal da vacuna é que te vacunes antes da primeira a, de que tiñas a primeira relación sexual. Non ten nada que ver que a edad, non é cuestión de que te vacunes antes dos 12 anos, pero estímase que, claro, cos 16, 17 xa teñen relacións sexuales, entón, se si unha mala suerte, pois xa poden estar contagiados do papiloma inciden así en que cantas máis vacinas se suministren mellor o que deriva en maior cantidade de poboación protegida ante unha enfermidade que pode derivar en diferentes variantes moi perigosas para a saúde. Multísimos eh, eh serotipos e hai uns que son moito máis peligrosos que oito, o e sea, para iso se encontrou unha vacuna, entón é moi bo. Cantos máis vacunas se poñan, mellor. O ideal é poñelas cando unha rapaciño antes das primeiras relacións, pero se non se pode, se hai que poñer despois, pois perfecto está moi ben que o fagan porque os meniños non, non ten ningún sentido vacular de papiloma un meniño porque os meniños xa están ca súas vacunas están ca paroticitis, ca con todo isto, entonces non é cuestión de, de sobrecargar sobrecargar o sistema, non, digamos que non ten ningún sentido con vacunalo como está pensando ahora os 10, 11, 12 anos está perfecto, tampouco hai que facer sufrir o ao meniño aos 5 meses con unha vacuna de papiloma, non ten ningún sentido médico O goberno galego avanza así na protección da poboación coa sanidade pública. Sitúase agora como referencia a nivel nacional no meido da vacinación en todas as enfermidades, algo que ven con vos ollos dende o sector médico. Eh, estamos moi ben, estamos moi ben. Cando os meniños nacen, fai o no despistaje de multitud de enfermedades, me parece que estamos moi ben en ese nivel, e despois as vacunas, cantas máis se poñan, millor. Non sei como están en Madrid ou como están en Cataluña ou no País Vasco, pero vamos aquí está ben é que se aumente o plazo de vacunación é fantástico.